Pois este ano, como xa sabemos, o Día das Letras Galegas adícase a Xela Arias. E dunha poeta a outra poeta, pois Yolanda Castaño, o que fai é facernos unha pequena biografía dirixida a ese público máis infantil, xuvenil, na que nos fala, pois eso, da vida de Xela Arias, de como comezou, por exemplo, pois en concreto, mira, está publicado pola Editorial Xerais e ela comezou a traballar en Xerais con 18 anos, estivo durante 10 anos traballando alí. Logo aprobou as oposicións, fíxose mestra de secundaria. E bueno, vainos contando un pouco pois como foi a súa vida e como comezou a escribir sendo ben nova, porque con 10, 11 anos xa gañou un premio con un tiño escrito por ela, así que un xeito de que os máis pequenos coñezan un pouco a vida de Xela Arias.